Benvidos todos unha vez máis a nosa canle de Xoán de Lugo e o noso podcast Os Inadaptados. Como en cada ocasión, teño o prazer de estar acompañada tanto por Dani, benvido Dani. Hola. Como por o noso queridísimo patrón, benvido patrón. Moi boas tardes. E hoxe estamos aquí para falar un pouco dun tema que lle gusta moito o noso patrón, que é o tema dos valores, non? A importancia que teñen os valores na comunidade, na vida social e tamén en relación cos sistemas económicos, non? Porque somos de sostén unha tese que fala precisamente de que hai que, que a sociedade ten que asumir ou aceptar certos valores para que determinados sistemas económicos poidan darse de maneira eficiente. Entón, vamos a falar un pouquiño desto. Se nos queres facer unha introducción, patrón, ou se Dani ten algunha pregunta. No, que empece xa bastos, No, a ver, isto ten que ver co tema de clarificar en que consiste exactamente o capitalismo, non? E porque hai moitos erros, por exemplo, veo que moitas veces se confunde o capitalismo, por exemplo, co consumismo, non? Pensamos que o capitalismo é así, pois unha actriz de Hollywood con uns caniches de cor rosa, montada nun Ferrari, gastando diñeiro e exhibindo así consumo conspicuo, facendo operacións de cirurxía e cosas destas, non? Como en plan así como moitas influencers de moda así desas que hai polo mundo, non? Entón se pensa que o capitalismo é un despilfarro de consumo e de gastos así, moitas veces pon a parecer superfluos, non? Despois outro erro, outra confusión, unha confusión que se leva a confundir o capitalismo co mercado libre, cando non son exactamente o mismo. O sea, a xente pensa en capitalismo, pensa que hai unha economía de mercado, que hai propiedade privada, que hai intercambio e que haya comercio libre, digamos, ¿no? Que non haya barreiras alfandegaриas ou este tipo o tipo de cosas, ¿no? As sociedades de comercio existiron sempre. Chineses, a mí me gusta moito o debate que hai estes de Ken Pomeranz e todos estos de como se llama este, de Gunther Frank, de reorientar, e estas cosas de a que se debe a origen do capitalismo e porque, agora que está de moda estas cosas de la Atenea Negra, de Bernal e estas cosas, non? De onde ven o comercio? Os historiadores, todos que estudian a gran diversencia, que se chama, non? Porque Europa empezou a deixar a gran distancia a China, cando China sempre foi máis rica que Europa, non? Un dos grandes debates da historia económica, o debate da gran diversencia, Ken Pomeranz e outros autores, non? E por qué? Porque os chineses tiñan moi bo comercio. Tiñan un comercio moi sofisticado, tiñan unha clase comercial moi elaborada, os musulmanos tiñan moi bo comercio tamén, por exemplo, non? E tiñan institucións comerciais moi avanzadas, etc., non? Os romanos mesmos tiñan, os gregos tiñan institucións de comercio avanzadas, incluso tiñan primitivos bancos e tiñan institucións de crédito e todo tipo de cousas. Por que non desenvolveron a sociedade capitalista? Non? Por que non desenvolveron a sociedade capitalista? E o capitalismo que ten que ver co consumismo? Ou o consumismo é unha consecuencia non buscada do capitalismo? Non? Entón empezamos a estudar, creo que hai que recuperar un pouco os vellos debates de Max Weber, non? Sobre o origen do capitalismo, pero tamén os estudios de Fanfani, por exemplo, o de Amito de Fanfani, ou de Tawney, ou de autores da época, empezan a discutir a que se debe o origen do capitalismo, un debate o descomunismo de Werner Sombart, un autor tamén moi peculiar, que cambiou moitas veces de opinión, para o de socialista despois a ser unha especie de membro da Revolución Conservadora e próximo ás ideas previas ao nacionalsocialismo, con aqueles libros del Bourdieu, los puntos, la quinta esencia del capitalismo, los judíos y el capitalismo, el apogeo del capitalismo. É un autor que tamén estudia moito un libriño que se chama Lujo e Capitalismo, non? A que se debe o origen do capitalismo? Weber escribe la ética protestante, escribe contra Marx. Marx decía que era a base social a que creaba a superestructura intelectual. Él dice que é a religión a que crea o sistema económico, non o sistema económico que crea a religión. E vai explicando como o calvinismo, a través dunha serie de pautas de consumo, a través da ascesis, que son religións que castigan moito o consumo e o consumo opulento e o consumo de luxo, como protestantes puritanos, levaban unha ética que as persoas
recomendo que se lea o libro, porque é un libro basicamente unha discusión teolóxica, se non leu, pero basicamente dice que é unha serie de rasgos na religión calvinista que levan a que a xente non consuma e que reinvirta, e que aforre moito e que reinvirta o ganado. Entón, o que ven a decir basicamente é que para o capitalismo non só ten que haber comercio, sino ten que haber un aforro e un aforro invertido de forma productiva, de forma continua. Que diferenciaba os primitivos comerciantes, non? Pois que, así como ganaban diñeiro, o gastaban. As fortunas que ganaban os grandes comerciantes a gastaban, por exemplo, en comprar esclavos, ou en comprar, cando había esclavos, ou a gastaban en comprar vivendas de luxo, ou mansións, ou a gastaban, por exemplo, en concertar bodas ventasosas para os seus fillos e fillas con nobles, ou porque o ascenso na vida social non estaba basado no diñeiro, estaba basado na nobleza ou nos prestigios distintos, buscaban ascender socialmente a través dese tipo de gastos improductivos e exhibían co seu diñeiro unha sorte de consumo conspicuo. A obra de Veblen, sin estar de acordo con ela, sigue facendo unha obra moi interesante, a pesar que é unha obra crítica ao capitalismo, a idea dese consumo conspicuo, que é un consumo pensado para exhibir estatus, non para consumir en sí, sino para diferenciarse do resto. Entón, consumo de marcas, de bienes, de determinadas prendas, ou uso de determinados deportes, aquela cosa que me gusta tanto de Veblen, que cuanto máis inútil unha cousa, máis se valora, non? Por exemplo, comparamos unha furgoneta, por exemplo, con un auto deportivo, que a furgoneta ten moitos máis usos. Pois, aparte de transportar personas, pode transportar carga, é moito máis funcional, etc. É máis cómodo, ou un auto de luxo, ao mellor soltan dúas plazas e casi non ten maleteiro. Cual se valora máis? Non? Precisamente porque está exhibindo, é un consumo de estatus, é un consumo de decir, mira que ricos son que podo permitirme o luxo de ter este tipo de cosas. Pero digo, ese tipo de ideas de consumo son as que caracterizan o mundo económico antes da aparición do capitalismo. E esos residuos quedan. Que pasa? O capitalismo que implica que hai unha serie de personas que non gastan todo o que ingresan e que ese aforro é reinvertido de forma racional. Tampouco basta co aforro, o aforro ten que ser invertido de forma capitalista, non? E para eso necesitas unha serie de institucións que sí que máis ou menos estaban desenvoltas en Europa, pois desde a contabilidade, non? Hasta sistemas de banca, sistemas de seguros, sistemas de compensacións, sistemas monetarios máis ou menos elaborados que permitían canalizar ese aforro de forma continua. Pero cuidado, sempre implica non consumir todo o que se ten, ou diferir parte do consumo no futuro, e invertir ese aforro de forma productiva. Eso é o capitalismo. Que se diferencia do comercio, está moi ben, o comercio é un complemento moi bo do capitalismo, pero non é capitalismo, o comercio entre sí reasigna ou mellora, digamos, a asignación de bens, pero non crea bens novos, non multiplica, por exemplo, a produción por 20 ou por 30, como pode facer un tractor, ou como pode facer un robot, ou como pode facer unha máquina moderna. Simplemente o que hai o cambia e o asigna mellor. Vai de onde vale menos a onde vale máis, se desplaza no tempo e se desplaza no espacio. Pero non hai un incremento sustancial da produción. Para eso necesitas bens de capital, para incrementar esa produción. Pero eso requiere dun sacrificio previo. Por exemplo, todos os marxistas din que a riqueza se orixina nunha especie de espolio colonial de ouro. Primeiro, eso chamase bulionismo. A idea de confundir diñeiro coa riqueza. Os trozos de metal que traías de América, mal sacados e de forma imperial, eso non hai dúda, pero unha caixa de metal amarillo non crea riqueza da nada, nin pode. Ojalá, non? Ten poderes máxicos de multiplicar a riqueza. Senón, os romanos terían desenvolto unha sociedade industrial, tamén saquearon ouro todo o mundo, os mongóis tamén, o Tamerlán, non? Que saquearon moito ouro, tamén terían non desenvolveron nada. Porque son trozos de metal amarelo. Entón, é un bulionismo. Pensa que esas trozos de metal, uns pedras, ten como poderes máxicos. Non. Hai que... O metal amarelo sirve para intercambiar, sirve para depositar valor, sirve para calcular, pero non ten poderes máxicos. Poderes máxicos único hai ese aforro das persoas que consumen por debaixo do que ganan, e cando falo da forma, refiro da aforro de bens, non? Se é invertido de forma productiva para producir máis o día de mañán. Eso requiere dos valores previos, dos valores, sobre todo, de autocontrol.
Por eso eu sempre digo que o capitalismo con moitos inventos humanos non é natural. De feito, é moi difícil de comprender. Eu creo que boa parte da animadversión que ten a nivel mundial se debe a que pide cousas que a maior parte dos seres humanos non entende nin está disposto a aceptar. A idea de que sacrifiques consumo por algo etéreo no futuro. O que te prives de consumos ou te autocontroles para ter o día de mañán. Que pasa? Este tipo de cousas, os en día, supoño que con debido a racionalización se poden facer, pero antigamente eu creo que unha das razóns de que nacera en religións ou o papel que ten a religión é o de ter ensinado valores de autocontrol. Se fixan todas as religións, ou casi todas, ensinan valores de autocontrol. Só que mirar os pecados capitais que ten a Igrexa Católica, e supoño que as demais religións tamén teñen valores dese estilo, non? De autocontrol, pues, modera a gula, modera a lujuria, modera, non? A ira, a templanza, todo este tipo de cousas, este equilibrado, o sea, de autocontrol, de saber, digamos, domesticar o propio corpo, de non darlle todo o que quere e guardar un pouco para invertir o día de mañán. A religión eso non o fai de forma consciente. A religión normalmente son casi todas elas bastante hostís ao capitalismo. Comunidade católica, non? Son bastante hostís no dogma ao capitalismo, desde logo non o tiñan previsto. Cando establecen as normas morais, non poden pensar no capitalismo, cando o capitalismo é unha cosa que nace 15, 16 ou 17 séculos despois da súa implantación, non o podían ter previsto. Pero sí que poñen as normas de conducta necesarias para que se poda dar o capitalismo. Unha religión que fora hedonista, unha religión que fora consumista, dificilmente daría lugar ao capitalismo. Entón, os valores que transmiten as religións son valores, digamos, de reprimir o propio corpo, de reprimir o consumo. Sei que hoxe en día eso non está moi de moda. O que está de moda é liberar os instintos, non? Como querían os do Maio de 68, Marcuse e toda esta xente así, Wilhelm Reich, esta cosa de liberar o cuerpo que está reprimido. Pero esa represión é a que levou nos inicios. Esa é a acumulación primitiva. Non traer ouro de outros sitios. Non? O gallá fora contra trozos de metal e xa se multiplica a riqueza como os pans e os peixes, non? Entón parece que actualmente, por exemplo, non existe, que se diga, a tendencia moi clara a favorecer ese tipo de valores, sino máis ou menos parece todo o contrario. Por un lado existen os que falan máis ben ou pensan dese tipo de cuestións consumistas ou de hedonismo, pero tamén hai incluso correntes que en Estados Unidos, por exemplo, falan de que ser puntual, por exemplo, é unha característica racista, porque é unha maneira de que os blancos teñen de oprimir as demais razas e cousas así, e falan con todos esos valores, bueno, os principios tradicionais que falabas ti, de invertir de forma productiva, de sacrificarse, de ter reputación. Entón, parece máis ben que sigue nese entorno moral, cultural e institucional, pois que non debería tardar moito en caer a cuestión económica, non? Vai ser máis difícil que se poda prosperar económicamente. Eso explica ben un escritor que se chama Daniel Bell, que nunca me canso de gabar. Daniel Bell é un autor curioso, é un intelectual de Guerra Fría, total, ser un intelectual ao servicio do sistema americano, incluso diseña sistemas de prospectiva, unha parte que pouco se conoce de él, sistemas de previsión do futuro e moi orientado á Guerra Fría, non? Pero ten unha serie de libros, o advenimiento da sociedade postindustrial, por exemplo, non? El fin de las ideologías, pero sobre todo las contradicciones culturales del capitalismo. Que explica esto, el capitalismo genera, precisamente por esa ástesis, por esa frugalidad, por esos valores, genera moita riqueza. Que pasa? Moitas generacións non viron o proceso de creación desa riqueza e pensa que a riqueza como que é dada. ¿No? Que o mundo sempre foi igual de rico que agora e é unha cosa que caiu del cielo e que non... Cando falan da... Por exemplo, cando escuto a veces a falar a xente da Galicia de antes estou falando de fai 60, 70 anos, pensan que era como agora, pero con 3G. Non? Internet iba un pouco máis lento, que era unha cousa como agora, sino con os móviles non tiñan tanta capacidade de memoria, pero basicamente era exactamente igual que non, a diferencia foi brutal. Antes a xente era moi pobre,
A xente non cree que nos anos 40 houve fame física en España, en Galicia, morría xente de fame en España, e en Holanda, por certo, tamén, non? Por a destrucción das guerras e cosas por estilo. E iso non o ve. A xeración dos nosos pais, ou así, que viu ese proceso de crecimiento, pois sí que é máis consciente. Pero a xente nova non é consciente de que antes non era así, que isto houve que construílo, e que se pode destruir se non se mantén. Porque se unha casa ou un coche non se mantén, acaba roto. Pero para manter unha casa hai que seguir aforrando para manter a casa en condicións, e para manter un coche tens que aforrar para manter un coche en condicións. Non tens que manter os repuestos cada certo tempo e ter unha previsión de aforro para ese tipo de gastos, non? Pero eu parece que non hai. Entón, ve a opulencia e agora todos son demandas de cousas, non digo que non podan estar justificadas, pero son demandas de cousas sin ver de onde sale todo eso e cuáles son as consecuencias de moitas das demandas que fai a xente moderna, non? Cuidado, que non entendo que subjetivamente poden sentirse mal ou que sea así, pero que tamén tiene que ter en consecuencia que os recursos non son infinitos e que hai que manter, apartar unha parte dos recursos para manter, por lo menos, o nivel de vida que hai, sea bo ou sea malo, non? E que os logros que se acabaron en moitos aspectos que son fruto de traballo, de aforro, dunha forma de vida determinada. O que decías ti do racismo, non me atreví a decir racista, pero sí que esos valores que estás citando son valores culturais, tampouco son naturais. Nese aspecto, os críticos poden ter algo de razón. Non de racista, porque non é un privilexio dos blancos, cualquier persona pode telos, pero sí que esos principios aparecen tamén en sitios determinados. Porque o capitalismo non nace a nivel mundial, nace en uns sitios concretos e moi pequenos e se espalla despois con unha especie de mancha de aceite polos éxitos que trae. Pero, desde logo, nin siquiera nos países de orixen era mayoritario, sino que, basicamente, eran unhas ideas poseídas por un grupo, eso sí, bastante numeroso de personas que logrou, digamos, espallar o resto da población. Eso, historiadores como Epi Thompson, un marxista moi interesante, que ten un libro que se chama La formación de la clase obrera en Inglaterra, explica como foron os procesos de crear todos os valores dos que falaba Dani agora. Puntualidade, diligencia, curiosidade, facer un traballo serio, o sea, que sin fallos, ben acabado, con certo cariño, este tipo de valores de traballo, como foron lentamente adquiridos por, digamos, nos países, primeiro en Inglaterra, despois nos países europeos e despois se estendeu a moitas partes do mundo. Entendo que outras culturas poden parecer extraños estes valores, non sei se racistas, pero extraños a elas, e, repito, o capitalismo é unha cousa extraña ao mundo. Que pasa que é enormemente exitosa, porque implica un cálculo racional e leva a ese aforro a leválo a construir bens de produción que, digamos, que nos fan a vida máis fácil. Pero que ese proceso a maior parte das persoas non o coñece. E, repito, non o coñece ni siquiera a maior parte dos estudiosos, incluso da nosa escola, porque a historia do capitalismo está moi pouco estudiada. O socialismo, en cambio, sí que é como máis natural. Por qué? Porque non nacemos en mundos comunistas. A familia é comunista. É dicir, o que hai na casa é de todos. E máis se vivíamos nunha familia extensa das de antes, non? Que os animais e os medios de produción eran de propiedade, digamos, familiar, non nunha familia extensa, tíos, primos, cosas por estilo. Entón, estamos acostumbrados, por exemplo, dentro dunha casa, a que todo o que hai dentro da casa é noso. O sea, nas casas non se renta o espacio do salón, por exemplo. Non se lle poñen precios as horas de televisión para que cada un poda escoller o programa que quere fixando cunha subasta, non? O que chega primeiro collo, o que hai na nevera de todos, a roupa se acollen uns irmáns aos outros, cosas polo estilo, non? Os coches é do primeiro que o pilla, se hai un solo, etc., non? Entón, claro, vivimos nun mundo que estamos acostumados a isto. O outro é máis complexo de entender, que teño que aforrar privado un consumo por algo futuro, non que teño que, non se me explico, que teño que reprimir instintos, co que costa eso, non se me explico, non? Para qué? Para algo etéreo no futuro. Por eso non é normal que moitas culturas isto vean extraño. Non sei se racista ou non, pero que extraño a moitas culturas lle é, desde logo. A nosa tamén o foi, cuidado, a nosa tamén lle foi, Hubo moitas resistencias sociais á introducción destas cousas que agora chamanlle racistas estas persoas, non? O sea, que non son naturais, digamos, son culturais.
Ademais, quen suele decir que son cousas racistas, pois son xente en Estados Unidos, por exemplo, de universidades ou de élites ou de as costas. Non son os traballadores que van por aí a traballar no metal en Estados Unidos, sino son xente que ten bastante riqueza, que dispón de unha moita riqueza e que logo desenrola esas teorías como dicindo que o da puntualidade é unha cousa de opresión. Pero, ademais, o que falabas ti de que é moi difícil ou que non é unha cousa que saia de forma así espontánea ese tipo de valores ou de procesos, tamén dá conta da importancia da imitación para que as distintas culturas ou distintos povos poidan aproveitar estas técnicas para poder aforrar dunha forma máis productiva e incrementar a riqueza. Entón, a imitación tamén é tamén un valor importante dentro do capitalismo, que é dicir, non é só inventar cousas, sino ser tamén capaces de copiar o que funciona noutros sitios. O capitalismo apareceu así, repito, apareceu circunscrito a uns sitios determinados. En principio, determinadas rexións de Inglaterra e Flandes, que creo que son os orígenes da Revolución Industrial, e despois foron lentamente imitados noutras partes do mundo, porque eso tamén, bueno, sería outro debate, non? Pero debe ser a competencia entre estados tamén, ves que os estados demais prosperan, ti te vas quedando estancado, como estabas antes, entón te obliga, digamos, a imitar un pouco o que fan os outros. No? E, de feito, boa parte do desenvolvemento social de moitos países se debe a imitación ou se debe, por exemplo, a inmigración. Moitas das cosas que temos nós se debe a que moitos galegos foron a Alemania, colleron costumbres de lá e trouxeron para cá. Iso nunca se... Lentamente vai permeando. Non temos visto os típicos inmigrantes españoles en outros países europeos que chegan aquí e cando volven de vacacións e todo lles parece mal. Non, porque está mal isto, que non está... Claro, porque ven outras cosas, pero despois, cando veñen para aquí, as van lentamente metendo. O que pasa que non é un proceso inmediato. Non? E eu entendo a crítica que lle fan estos. O que pasa que estos críticos norteamericanos pensan que se pode vivir igual e que van a vivir igual de ricos e van a ter as súas magníficas cátedras ben pagadas se non se seguiran esos costumbres, porque estamos no mito de sempre, de que a riqueza que está dada e que Estados Unidos sempre foi rico e sempre vai ser rico por os siglos de los siglos, non por algunha extraña máxia, non? Se quitas os valores que fai Estados Unidos ricos ou aquel outro país rico, pois a mellor a xente vivirá máis liberada, vivirá máis sin presión, pero será moito máis pobre. Desde logo, unha sociedade pobre non pode manter cátedras dese tipo de disciplinas. Digamos, manter intelectuais, ou xente do espectáculo, ou xente da literatura, vivindo ben e mantidos, digamos, para facer o seu traballo, só poden permitirlo moi poucas sociedades. A maior parte das sociedades de fixas primitivas, o músico, o cantante, o bardo, era unha cosa parcial. Eran aficionados, pero non acadaban os niveis que se acadan nós. Non precisamente porque eran a tempo parcial, tiñen que traballar noutra cosa. Pois, ao mellor, un gaiteiro tocaba nos ratos libres, ou un pintor nos ratos libres, ou o escritor que escribía cando tiña un momento libre. Esa era a vida do intelectual hasta foi pouco, intelectual liberado, digamos, todo o día dedicado a pensar e escribir. É unha cousa de sociedades moi opulentas, e iso é o que non acaban de ver. E iso é un dos problemas que ten. Pero, claro, o problema é que eu creo que o 68 neste aspecto fixo moito daño, porque estas cosas de reprimir os instintos, estas cosas así, non? Que están moi ben, que se poden discutir, non? Que son moi ben. Claro, Freud decía que civilización era expresión dos instintos. Se pasamos todo o día perseguindo instintos, cuidado, eu non estou entrando aquí a facer os juicios morais. É outra cuestión. Cada unha persona pode facer, digamos, o que queira. Pero o noso deber é explicar as consecuencias de levar estes tipos de... Nada máis, non que fagan ben ou mal, digo, ti estás todo o día bebendo os instintos, todo o día disfrutando del ocio, normalmente a sociedade non vai ser moi próspera. Pero todo se estende de forma masiva, digamos, non? E cuidado, que tes todo o dereito do mundo a facelo, non é un suizo moral, ni siquiera é malo moralmente, eso é cuestión de entrar noutro debate, pero se ti faz eso, as consecuencias van ser estas, porque eu sempre digo unha cousa, o que hai que explicar sempre é a riqueza, non a pobreza. Ser pobre é o máis fácil que hai no mundo. Con quedarse na cama deitado, en 3 meses eres pobre. Non hai que facer nada máis.
Sí, home, había un programa de televisión que se chamaba Naked and Afraid ou algo así, destes así que facían, que eran como de reality shows. O programa consistía en levar a dúas persoas así que tiñan coñecemento de supervivencia e deixalos máis ou menos ali metidos no monte, na selva ou no deserto. Home, era todo falso porque había logo cámaras e todo isto, pero estaba ben como idea. Sí. Pero non deixábanos ali desnudos e tiñan unha ferramenta, entón tiñan que intentar sobrevivir durante un mes. Sí. Víase claramente o que había era pasar fame e miseria durante un mes, porque durante un mes se non tes absolutamente nada, non vas a vivir, o que se ve que a situación natural, a situación de inicio do ser humano é a pobreza, a miseria, non é a situación de abundancia. Sí, no, por lo menos no nivel de abundancia que temos hoxe. Queres vivir como cazador-recolector, desde logo, podes vivir, pero aí só poden vivir uns poucos millóns de persoas no mundo, non 8.000 millóns, Habría que decir quenes serían os que sobraban e cosas polo estilo, non? Que é outra das cuestións cando se fala tamén do malísimo que é o capitalismo, o explotador que é o capitalismo, como hai que sustituílo, pois é unha das cousas que tamén estaría ben falar, que unha das consecuencias de eliminar o capitalismo implicaría unha reducción sistemática da poboación mundial. Si, non, pobreza. Ainda hai pobreza a día de hoxe no mundo. Pero, decir, sería unha pobreza a nivel vivir como vive en África para todo o mundo. Con unha diferencia que incluso os de África non tendrían quen os apoyara tamén en caso de necesidade. Non? Pero, pois eu digo que o capitalismo son valores e os valores hai que mantelos. Non é obligatorio mantelos. Cuidado, non estou facendo suízos morais de como vive cada quen, que non son aquí, non estou actuando aquí como antes. Só te estou explicando que se ti faces esas cousas, eso ten consecuencias. Porque este nivel de riqueza non se mantén porque sí, porque seamos guapos. Así. De feito, é unha especie de accidente histórico. De feito, a población humana pode vivir perfectamente sin capitalismo, porque viviu miles de anos sin él. A outro nivel de vida, obviamente, non? Pero vivir miles de anos sin él, e as sociedades incluso que non conoceron hasta fai pouco. O sea, foi un accidente que naceu un sitio, naceu nunha construcción dunha serie de factores, de institucións comerciais, unha ética da ástesis, do aforro, unha serie de inventos de tecnoloxías mentais, contabilidade, cálculo, etc., que permiten asignaros correctamente. Podemos perfectamente non telos. E repito, eu creo que un dos grandes problemas que ten o capitalismo é que non é natural e que non se pode justificar solo por sí mismo, solo por seu éxito. Hai que explicarlo, ir máis alá. Claro, normalmente os modelos económicos modernos, el actor racional, ese tipo de cosas que se fan normalmente, non entran nestes valores religiosos, éticos ou de valores que fundamentan todo eso. Hoxe en día, ao mellor, podes manter un capitalismo sin religión, pero ainda así sigue sendo un bo apoio. Tens que ter algún tipo de valor trascendente ou un tipo de valor ético que sosteña todo eso. E as religións sempre son un apoio moi grande, non porque defendan explícitamente o capitalismo, sino porque te te establece unha forma de vida que conduce, digamos, a que non gastas todo o que tes, e que, sobre todo, que tes capacidade de autocontrol, non? Te ordena, digamos, a vida. Ese é o valor que teñen as religións, non que explícitamente defendan isto. De feito, as religións é extraño isto tamén. O propio cálculo de interés, o tipo de interés, así que non o ven, moitas non o entenden, a usura, este tipo de cosas, non son fáciles de entender. O dinheiro ten coste no tempo, este tipo de cosas, así. Pero claro, antes os valores se transmitían de forma tácita. Hoxe en día, digamos, o mainstream intelectual é contra. Non só contra o capitalismo, sino contra as bases que fundan o capitalismo. Éticas do traballo, éticas da frugalidade, etc. E se confunde o capitalismo con súas consecuencias. Nada hai máis anticapitalista que unha actriz destas. Así, gastando. Non hai nada máis. Os capitalistas de verdade eran austeros, vivían do interés, e non gastaban, non tocaban o principal, sino que aforraban ou reinvertían, cosas por estilo. Iso foi que permitiu a acumulación orixinal do capital. En cambio, como se non houve tanta prosperidade, a xente pensa que o capitalismo é eso. Grandes malls, os centros comerciais, e cheos de produtos de luxo, cosas por estilo. Un capitalista vitoriano horrorizaríase con estas cousas. Xa non se lembra, Samuel Smiles, por exemplo, un autor que me gusta moito, que é un vitoriano puro.
no seu libro Vida e Traballo, chamase así, por exemplo, non? O autoaxuda, explica este tipo de cosas, así, como non gastar, capitalizar unha cerveza cada mes, quanto costa en 3 compuesto, cando aforras a cabo de tantos anos, cosas polo estilo, non? Ese tipo de cosas ensinaban tamén certa frugalidade, certa forma de vida, non vivir mal tampouco, non? Pero sobre todo non gastar todo o que tes. Acostumarte a vivir un pouco por debaixo do que podes. Eso é o éxito, digamos, do sistema. E cales dirías, entón, que son a túa idea, claro, que son os valores, por unha parte, os que fundamentais para que o capitalismo, o sistema capitalista poda se desarrollar, e por outra parte, se hai algún valor que non podería convivir con ese tipo de sistemas, que faría que, pois, a deriva fose acabar con el. A ver, en xeral, eu me refiro ao non ningún vicio en concreto, non quero criticar aquí nada en concreto, sino simplemente o autocontrol, non? Que non te debes levar pola gula, que non te deixes levar pola, o sea, porque está todo o día gastando pues, en xogos, en diversións, por aí, non? Ese tipo de cosas. E me refiro a unha especie de autocontrol de vida morixerada, máis ou menos estable. Eso máis ou menos o que leva, que é o preconceito, cuidado, non chega con eso, depois tens que invertir correctamente, non? E, por tanto, todo o que leva á disolución, digamos, do autocontrol humano, leva á disolución do sistema capitalista, non? Unha sociedade, pois, de... Hai uns povos en África que pasan todo o día mascando cat, unha especie de, así, de alucinógeno, unha especie de, non sei como é, pero unha droga que mascan eles todo o día. E están todo o día como amuermados, están así sin facer nada. Bueno, pois, ainda que hubiera el libre mercado, aí pouco capitalismo vai a ver. Porque se a xente gasta todo o que gana en comprar ese cat, non esa especie de droga que hai en Somalia, non sei onde raio hai, non? Leín un reportaje unha vez, poñer un exemplo, non? Pois pouco progreso vamos a carga ali. Porque esas persoas, ao final, nin controlan o tempo, nin son capaces de controlar a cousa, non son capaces de prever a longo prazo, é moi difícil que se sosteña. Digamos que esos valores de morigerancia, de frugalidade, etc., son os que son interesantes. É necesario, entón, para que se poda dar un sistema capitalista efectivamente económico. Bueno, teño que marchar. Moi ben, Pateu. Se me están chamando. Pois nada, entón hoxe o deixamos por aquí porque o patrón ten que marchar. Damos as gracias a todos, claro, como sempre a Dani e a Bastos, pero tamén a todos os que nos acompañan hasta aquí. Recordamos, como sempre, que axudanos moito que compartades o vídeo, os vosos comentarios e os me gusta. E nada, despedímonos hasta o próximo mes con un novo podcast. Muchas gracias. Chao. Chao.